Vai. Hai 40 anos que vai ao correo e ainda eu non veo a primeira carta. E vai todos os días. Por días, tía Asunción, non vai moi longe. Ministro! A última cunca, compañero. Rascas busto, ti ciscumbas. Non tes cultura nen educancia. Mira para min, que non bebo, e todos me respetan. Ninguén pode decir que me viu faxurda, porque eu fágome respetar. Son prove, pero sen vergonza. Ya te mandé flores, ya te mandé de flores. José Gamayo. Presente. Sabino Cota. Tarabelo. Basilio Campos. Carmen Bahamonde. Sí, Esperanza Rodríguez. sí. Non hai máis. Herculina
Carballo. Sabino Cota. All right. Paco Farria. E vou eu. Paco Farria. All right. Manuel Quintillán. Sí. José Chamosa. Aquí. Asunción. Asunción Racamonde. Asunción Racamonde. Non hai máis? Don Sabino! Deus o pague, don Sabino. Hoxe pagabas unha cunca a ti, Asunción, pero eu, mentras traballo, non bebo. Quere que lla lea? A estrutura que di non é. Non é! Xa che teño dito, Paco, que así non vas a ningures, que nin es home nen farrapo de gaita. Ainda non lixa a carta. Sai que xa leo eu. Querida madre, aquí en México fai moito calor, aunque ás veces chove. Non escribí antes porque non tiven quen a fixera. Elle volverá a escribir, aunque non sei cando, a Delmiro. 40 anos para hacer isto, está mal.
Que Deus se conserva a idea, don Sabino. Que trompatés, Farria. A túa conta, desgraciada. Querida madre, xa pasaron moitos anos de vida dura para todos nós. Tivemos que arrastrar os nosos corpos polo mundo para comer un anaco de pan ou dormir a cuberto. A pesares do frío e da fame, todas as noites o meu pensamento estaba onde a vostede. E dábame azos para seguir na loita da vida. O meu soño era regresar a esa, pero regresar con cartos, co traxe novo, garabata e o mellor coche que houbera. Agora, despois de 40 anos, vaise cumplir, pois somentes me compre verme ao seu lado para sentirme feliz. Nota: para doña Asunción Racamonde, del Consejo de Administración de Racamonde S.A., México DF. Enviámosle carta manuscrita que dejó su hijo para usted el mismo día en que falleció. En breve tramitaremos la herencia que a usted le pertenece y que debido a su gran volumen tendremos que enviarle en varios plazos. Atentamente, el Consejo de Administración de Racamonde S.A. Onde é a casa da Asunción Racamonde? Que, non hai ninguén nesta casa, ou? Doña Asunción, veña comigo. Mire pa min, señora. Doña Asunción Racamonde, veciños e veciñas deste lugar, éncheme de emoción e orgullo estar con vos nun día cheo de tantas novas felices para todos nós. Un fillo desta casa acaba de morrer lonxe de aquí, pero os seus cartos e a súa fortuna quedáronse con nós. O xuntamento que eu presido
invertirá a parte que lle deixou o finado nas necesidades máis urxentes destes lugares. Doña Asunción, daremoslle unha boa pensión mensual e porémoslle o nome do seu fillo a unha das rúas do noso lugar. Doña Asunción Racamonde, toda esta xente testigo de que é seu o que eu lle vou a dare, e que ven sendo unha parte do que o seu finado fillo lle deixou. Vai queimar um canto, mas vai chatear a porta. Mi madre, que venga xente da feira, que venga xente da feira. Ai la le lo, ai la la lo, miña nai do unha tunda, cuaro dunha pineira.